E un dos grandes beneficiados da xornada é o Somozas. Hoxe o Somozas, que o mércores vai a xogar eses, creo que son 5 ou 6 minutos que lle quedan do partido contra o Cerceda. Si, un partido que hai que lembrar está neste momento con un 0 a prol do Somozas. Un 0. E o Somozas, se gaña ese partido, ponse con 57 puntos, a un do Boiro. Gañou nun campo complicadísimo, como o do Bertamiráns, con goles de Estefan, de Luis Ángel, de Iago Pérez e outra vez Estefan. E un Somozas, Tito, que ten moi boa pinta. Máis fora de casa, creo que é un décimo partido que se leva os tres puntos. Bueno, confirma as expectativas que todos tiñamos del, non? Que iba a estar aí arriba pensando por meterse. Confirma ou xa empeza a superar? Non, creo que vai estar... Bueno, está todo moi igualado. Ahora mismo se abriu con esta xornada. Sinceramente, que estivera pensando polo título, tampouco pensábamos que iba a estar. Pero, bueno, a verdade é que... que esa línea de fora de casa é inigualable. Impresionante. Case todos os goles en accións a balón parado, os remates de cabeza, os dous de Estefan, o de Iago, e tamén o Somozas marcou o gol na súa propia portería. Non quería David Franch. Sí, non quería David Franch. 5 goles do Somozas, este último foi a prol do Bertamiráns. E atención Ordes, que tamén se achega e que está a 3 puntos desa cuarta posición. Incluso o Choco tampouco está demasiado lonxe. Sí que parece xa máis complicado para o Arousa, que decir do Barbadas, do Deportivo B, pero equipo este, sobre todo o Barbadas, que está a cumplir, como decía Tito, cunha temporada de notable. Imos coa parte baixa porque desde o Alondras, 14º, ata o Laracha e Sabre ese oco, e son eses 5 puntos de separación os que fan pensar que o Laracha e o Negreira quizáis van ter que mirar máis cara o que pase na segunda división B, sobre todo se se manteñen neses postos, pero aí está todo moi apretado. Depende dos arrastres, se son dous, como dicía Gustavo, o Laracha e o Negreira agora mesmo perderían a categoría. En postos de descenso temos ao Betanzos, ao Areas, ao Dorneda e ao Grixoa.